Veña. solas. Noemí e María. E empeza Noemí a seducir a María. Atención. ...109, 110, 110, ahora mismo. María, Baixou a 109. María, ti déixate levar, 101. ¡Está morrendo! ¡Ay, Dios mío! Ahora é Moi turno ben, de veña, Luis. turno Luis, de Luis. Bueno, ahora, claro, yo tes no tengo unha nada que hacer. tarxeta aí, enriba da mesa. Luis vai ler un pedaciño de texto, un texto interesante, verdade? Un texto que é do libro que escribiu a nosa querida Noemi, que tamén o podedes ver e mercar e ler, que é novela erótica, eh? Así que un pedaciño dese libro que escribeu Noemi vai no ler Luis para seducir a María. Cando queiros, Luis. Está en feminino, conste, eh? Claro. Ah. El achegouse con calma á miña entreperna e rozou coa xema dos dedos o charco que albergaba a miña roupa interior. Estás molladísima. Rodeoume o corpo co brazo e coa man libre. Mueres. Apartou as bragas ata tocar o meu clítoris. Xoel axudouse dos meus fluidos para levarme ata o primeiro éxtase compartido. Que me está baixando ahora? Iba subindo, estás baixando, María. Céntrate, por É Dios. que se nos meteu xente no cuarto. Claro, sí. Dalle último apretón aí, Luis, que chegou O a meu 105. Luis, mételle drama, mételle. O meu corpo expandiuse nas súas mans, ao mesmo tempo que sentía a sacudida dun orgasmo tan potente que fixo que as miñas costas impactasen contra a pedra rugosa. María non ten sentimientos. Non tiene sentimientos. A ver, Luis chegou a 105 pulsacións, pero poucas me parecen que eu estaba aquí sudando frío, eh? Pues imagínate Ou que aquí. xa non sei como sudaba. Madre mía. ¡Qué maravilla! Valle baixar todo. Roy, vente, Roy. ¿Dónde está Roy? Roy, supera 105 pulsacións de Luis. Un baile de stripper. Sí, veña, Roy. Apartamos todos que... Aitor, ponme música. Luis, ven pa aquí. Vai a menos. ¡No sube! ¡No hay manera!